Hai conmoción no Carballiño. Unha muller matou a súa propia nai na casa en que ambas convivían. A vítima tiña 80 anos e a súa filla 40. Hola, que tal? Boas tardes. A muller que presuntamente matou a nai ten problemas psiquiátricos. A Garda Civil puido detela, pero acabou ingresada no hospital debido ao estado en que se atopaba. Nuria Castro. Sí, os feitos aconteceron no domicilio en que ambas mulleres convivían. Contan os veciños que as discusións entre ambas eran constantes, que a Garda Civil se personou no lugar en varias ocasións. Presuntamente esta muller de 82 anos morreu a mans da súa filla que a esganou. Agora mesmo esta persoa está na unidade de psiquiátricos do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense. En Estrada, unha veciña morreu tras levala por diante un camión. Alejandro Álvarez. Sí, aconteceu nesta céntrica avenida Benito Vigo. A muller foi atropelada por un camión de reparto, quedou atrapada e non se lle poido salvar a vida. Todo parece indicar que non cruzaba polo paso de peóns. Xa notarían, a calor aperta e vai a máis. Hoxe hai alerta vermella no interior de Pontevedra. Quedou suspendida a actividade deportiva ao aire libre en 16 concellos. O 112 advirte dos efectos para a saúde en maiores e nenos. Vai a mañá caótica na conexión por tren Cameseta. Unha avaría provocou atrasos na alta velocidade entre Galicia e Madrid. Moitos pasaxeiros quedaron tirados nas estacións durante horas ata que comezaron a trasladalos en autobús. Outros buscaron a maneira de viaxar pola súa conta alugando coches ou taxis. En a política, a noticia é a directora xeral da Garda Civil, Mercedes González. O xuíz Pedraz imputa no caso de Leire Díez cando o seu número 2. Pedraz investiga os dous por prevaricación e obstrucción á xustiza polas presuntas manobras para desbaratar investigacións que lle afectaban ao goberno e ao círculo de Pedro Sánchez. O goberno, a pesar de todo, mantén a confianza en González. A esperanza aínda non se perdeu por completo en Venezuela e todo grazas a historias como a de Hernán, un garda de seguridade que leva unha semana entre os cascallos. Confían en rescatalo nas vindeiras horas, pero non será sinxelo. Necesito que mires un pouco hacia la cámara. O Servizo de Gardacostas de Galicia conta cunha nova patrulleira que xa navega pola Ría da Arousa. Conta ca última tecnoloxía para salvar vidas e loitar contra os furtivos. Alfonso Rueda apuntou que a final de ano se estreará outra como esta. Iron Maiden xa está en Galicia pro concerto desta noite no Resurrection. Hai 10 anos que non tocaban aquí e son moitos os fans que os poden ver por primeira vez. As entradas están esgotadas desde hai tempo. E nos deportes, hoxe no Mundial xoga a selección española. España busca o pase aos oitavos de final ante a selección de Austria. O partido disputarase na cidade de Los Ángeles. España é favorita. Dani Olmo podería ser a gran novidade no equipo que dirixe Luis de la Fuente. Hoxe seguiremos con sol e calor en toda Galicia. As máximas superarán os 34 graus na Bacía do Miño en Pontevedra. Hai aviso por calor e tamén por vento forte na costa coruñesa. Entonces, ao final tamén temes un desenlace malo, pero chegar aí eso, pois nadie. É un dos veciños da presunta aparecida do Carballiño, un suceso terrible que mantén conmocionada a aldea da Granxa. Unha muller de 40 anos confesou que matou a súa propia nai de 80, esganándoa. A aparecida xa foi detida e está ingresada no hospital porque padece trastornos psiquiátricos. Nuria Castro. E ali vai permanecer, Carlos, ata que a autoridade xudicial determine cal é a súa situación. Os feitos aconteceron nesta casa que ven ás miñas costas, que é o domicilio familiar no que convivían ambas mulleres. Nos podemos falar con algúns veciños que nos contaban que as discusión entre ambas mulleres eran constantes últimamente, que en varias ocasións se tivo que personar a Garda Civil e que, por tanto, esta situación, esta triste desenlace, se vía vir. A muller, a presunta parricida, foi detida contra as dúas da
mañá nas inmediacións do propio domicilio. Efectivos da Policía Xudicial estiveron durante horas ata ben entrada esta mañá no domicilio recabando probas para determinar cales foron as circunstancias exactas deste triste suceso. De seguido imos ofrecerlles máis detalles desta noticia. Agora ocupámonos da información política, onde o protagonista é o caso Leire. Nesta causa, o xuíz Pedraz imputou hoxe á directora da Garda Civil e o seu número 2, o magistrado, quere saber se axudaron a Leire Díez a interferir nas causas que lle afectan ao Partido Socialista e ao Goberno. Segundo os informes da UCO, a directora da Garda Civil reuniuse cando menos en 3 ocasións coa exmilitante socialista Leire Díez. Hai 15 días, ela mesma lle restou importancia a eses encontros na súa comparecencia no Senado. Yo no he tenido nunca una reunión con la señora Leire Díaz. Yo me he tomado 2 cafés con la señora Leire Díaz. Punto. Pero o xuíz si ve indicios de 2 posibles delitos, prevaricación e obstrución á xustiza. Sospeita que Mercedes González e o dao da Garda Civil Manuel Llamas trataron de boicotear investigacións que afectan o PSOE e o Goberno, chegando a pedirlle a axentes da UCO que se puxeran de perfil en certos casos. Ela négao. No he frenado ni he interferido investigación alguna. Jamás. Polo momento, Interior mantén a súa confianza. Mi confianza plena en la directora de la Guardia Civil. E por isto mesmo o PP pide a dimisión tanto dos 2 imputados como do ministro Marlaska. Mercedes González se ha convertido en la Roldán de Pedro Sánchez, pero siempre con el amparo del ministro del Interior. As principais asociacións profesionais da Garda Civil tamén pediron este xoves a dimisión urxente da directora e do DAO do Corpo. Facenda presentarase finalmente como prexudicada no caso das xoias de Zapatero. Pasan os días e o expresidente segue sen explicar a orixe das pezas, valoradas en 1,3 millóns de euros. Una semana, 10 días, como máximo. Zapatero pediu tempo, pero de momento que saibamos non aportou ningunha factura nin documentación que acredite a orixe destas xoias valoradas en 1,3 millóns de euros. E o seu silencio abre interrogantes. ¿Cuánto tiempo necesita el señor Zapatero para acreditar el origen de sus joyas? ¿Por qué el presidente del gobierno apoya a Rodríguez Zapatero? Porque se apoya a sí mismo. A espera das explicacións, a Axencia Tributaria recolle o guante lanzado polo xuíz Calama e presentarase como prexudicada nesta causa por posible delito fiscal. A decisión coincide co relevo na cúpula da Axencia Tributaria. A súa directora abandonou o cargo. ¿Son dimisiones o son cambios de destino? O Goberno nega que a renuncia teña que ver co caso Zapatero. Encajaría en un relevo natural e normal e sin máis. Atribúen a súa marcha a motivos estritamente persoais e profesionais. Quedou finalmente arquivada a causa aberta contra Miguel Ángel Rodríguez, xefe de gabinete de Isabel Díaz Ayuso. Estaba acusado de revelación de datos por filtrar a foto de 2 xornalistas que investigaban o noivo de Díaz Ayuso. A xuíza tomou esta decisión tras escoitar a declaración de Rodríguez e a de Alberto González Amador. O exdeputado por Alternativa Galega de Esquerda, Xavier Ron, foi condenado a 9 anos e medio por violar unha alumna menor de idade a que lle contaxiou sífilis. A vítima tiña entón 12 anos. Xavier Ron era parlamentario de AGE, a formación liderada por Yolanda Díaz. Tamén por agresión sexual foi condenado a máis de 13 anos de prisión Martiño Ramos, de En Marea, que está na cadea tras ser detido en Cuba, un país ao que escapou. E aínda un caso máis. Ramiro Santalices, asesor de confianza de Yolanda Díaz, foi condenado no seu día por posuir pornografía infantil. Xavier Ron está no cárcere desde xaneiro do 2025, cando a denuncia da nai da vítima destapa o caso. Coñeceuna con 12 anos, era o seu profesor e así conseguiu a súa confianza. Violouna, someteuna a prácticas sádicas e transmitiulle unha enfermidade infecciosa. A sala condénao a 9 anos e medio de prisión e imponlle unha orde de afastamento de 19 anos da vítima. Ron é un histórico de Esquerda Unida, formación pola que foi candidato á alcaldía de Santiago. Durante a legislatura do 2012 ao 2016 compartiu escano coa vicepresidenta do Goberno, Yolanda Díaz, como representante de Alternativa Galega de Esquerdas.
En abril pechábase o caso do outro pederasta, o tamén profesor e voceiro da extinguida En Marea, o ourensán Martiño Ramos. Estaba fuxido a Cuba tras ser condenado a 13 anos de prisión por agresión sexual a unha menor tamén alumna súa. Descubríase o seu paradoiro grazas ás alertas en redes da Asociación Madres Protectoras de Madrid. Un cartel de Se Busca con los datos que sabíamos. Tamén en abril do 2016 era detido Ramiro Santalices, daquela asesor de Yolanda Díaz por posesión de pornografía infantil no marco dunha operación a nivel nacional. Igual que Martiño Ramos, Xavier Ron era profesor. O conselleiro de Educación di que os actos que cometeu o exdeputado de Alternativa Galega de Esquerda son noxentos. Román Rodríguez avanza tamén que buscarán que os docentes condenados por agresión ou abuso sexual non poidan volver pisar nunca máis unha aula. Absolutamente injustificable e absolutamente asqueroso. Vamos a analizar que posibilidades xurídicas e administrativas temos para que casos semellantes, é dicir, un profesor que abusa sexualmente dun alumno ou dunha menor, non volva a pisar nunca unha aula. Máis cousas, o delegado do Goberno en Galicia postúlase como aspirante a liderar a lista do PSDG en Santiago nas próximas eleccións municipais. Pedro Blanco anuncia que vai concorrer ás primarias. O anuncio chega nun momento convulso para os socialistas despois de que os 4 edís expulsados anunciaran a presentación dunha candidatura independente encabezada por Mercedes Rosón. Santiago non precisa nin indecisións nin experimentos. Santiago precisa pasar páxina. Santiago precisa un cambio e toca agora. É hora de recuperar a ilusión. Estou con gañas e ilusión. Estou preparada e por iso me presento. Paula Prado, secretaria xeral do PP de Galicia, asegura que a única alternativa en Santiago é o candidato popular Borja Verea. Da igual, todos son o mesmo. E, ao final, pois mire, todo se reduce a Borja contra todos. A única alternativa de cambio na cidade de Santiago ten un nome que é Borja Verea. O Partido Popular e Vox acaban de pechar o acordo para investir presidente de Andalucía a Juanma Moreno. En principio, asinarase esta mesma tarde antes do pleno en que se votará a investidura de Moreno. O Partido Popular acepta incluir a chamada prioridade nacional, como xa fixou noutros territorios. Vox terá tamén algunhas consellerías. Está sendo un día de caos na alta velocidade entre Galicia e Madrid. Un problema na catenaria obrigou a cortar a vía en ambos sentidos e os pasaxeiros estiveron horas tirados na estación. Moitos trasladáronos en autobús, pero houbo quen alugou un coche ou mesmo foi en taxi. Xoel Rodríguez. Sí, iso, Carlos, como dicías, logo dunha incidencia que mantivo cortada a circulación de alta velocidade entre Galicia e a Meseta durante máis de 5 horas, en concreto entre as estacións Porta de Galicia na Gudiña e tamén a de Sanabria. Como consecuencia, Renfe habilitou ese plan de transporte alternativo por estrada para os pasaxeiros que lamentaron tanto a falta de información como tamén os atrasos xerados para chegar aos seus respectivos destinos finais. Unha incidencia que quedaba resolta, iso sí, pasadas as 12 deste mediodía e que Renfe atribuiu a esa falta de tensión na catenaria provocada por unha avaría técnica dunha máquina que estaría realizando labores de recoñecemento nas vías. Desta hora, a situación é xa de práctica normalidade, a excepción de algúns servizos como un tren procedente de Madrid, da estación de Chamartín, que saiu desa estación con máis de 2 horas de atraso. Unha avaría na catenaria entre a Gudiña e Sanabria mantivo cortada esta mañá a liña do AVE Galicia-Madrid. O resultado, centos de pasaxeiros atrapados, trens parados e viaxes cortadas a metade de camiño en ambos sentidos. Os primeiros en sufrilo, os que saían de Galicia á primeira hora da mañá. Cando chegamos aquí encontrámonos que xa o das 6 estaba retrasado, o das 7 igual, o das 8 igual. Mandaronos un mensaxe ás 9 e pico da mañá, pero bueno, xa media hora máis tarde saímos de Madrid ás 12, ás 3 e pico, 3 e media, unha cosa así a Málaga. Chegaremos a noite, non sei, ou mañá. Unha boa da mañá, pois era o que tiñamos máis para aproveitar e a mañá xa perdemos. Agora vamos a alquilar un coche e a ver se damos chegado. Pero claro, temos que pagarnos. Para continuar a viaxe, transbordos obrigatorios por estrada en ambos sentidos. Cando este autobús no que viaxo eu marchou, inda quedaban ali pasaxeiros sen autobús, e acabamos de chegar á Gudiña, onde nos dixeron que aínda non baixemos do autobús porque non hai tren, o tren non está preparado aínda.
tuvimos que bajarnos en Puebla de Sanabria, coger un autobús hasta Agudiña. Estuvimos ahí parados como una media hora y bueno, pues intentar retomar ahora el camino de vuelta a casa. Que poñan alternativas ou que devolvan os cartos, que a verdade é que isto casi nunca ocurre. Ás 12:30 a DIF daba por solucionada a incidencia e a circulación tende xa a normalizarse. Penden de a Xunta exixenlle ao Goberno Central explicación sobre estas deficiencias nos trens. Diego Calvo asegura que hai tempo que llas pediron, pero seguen sen ter respostas. Seguimos sin ter ningún tipo de información. Non só os viaxeiros que utilizan o tren e que, dende logo, o que vai a producir é que deixen de utilizar o tren e busquen outros sistemas de transporte, pero tamén a comunidade autónoma, na que non temos ningún tipo de información e o Goberno sigue sin trasladarnos absolutamente nada. Está jugando ahora. ¿Qué le pasaron? Necesito que mires un poco hacia la cámara. Hernán Gil leva unha semana baixo os cascallos en Venezuela. Os bombeiros están lle dando auga e comida e confían en poder rescatalo. Imos agora ata Venezuela, no punto mesmo onde buscan a familia de Marín desaparecida, está Rosa Conde. A esperanza é o último que se perde, sempre escoitamos esa frase, pero a realidade imponse. E agora mesmo, no edificio onde está a familia de Marín, resulta imposible encontrar xente con vida. Eu falaba con José, o irmán de Adela, e decíame entre vaguas que comeza a resignarse, que xa empeza a afrontar que nunca máis vai poder cumplir ese sono de volver coa súa familia a Galicia. Son os últimos intentos de rescates antes de que entre a maquinaria pesada. Yo estas dos las doy por revisadas. Buscan un milagre como o de Hernán. Mueve de nuevo la mano como lo estabas haciendo. Muy bien, Hernán. Mentres intentan chegar a él, mantéñeno vivo dándolle auga por unha sonda. Labor que duró casi 3 días para poder darle el primer sorbo de agua. É unha excepción. A estas alturas o que segue aumentando é o número de mortos que se acumulan nos depósitos e tamén preocupa a situación dos desprazados. 16.000 persoas tiveron que buscar un lugar alternativo para vivir. Estoy mal, mi nieto es un niño de autismo grado 1, quedó con una crisis porque no supera esta pérdida de su casa. E moitos deles con familiares desaparecidos. Unha semana despois de perdelo todo, aumenta a tensión social e as críticas á xestión. Gente como esta, no vale. Nuestro país no sirve, papá. Eso no tiene moral. Tamén é moi duro para os venezolanos que están fora. Este veciño de Culleredo pide axuda para topar a súa nai. Para ver si hacen enlace al edificio Ritasol Palace de los Corales. La ayuda internacional creo que no se da abasto porque hay muchísimos edificios que no han sido atendidos. Venezuela comeza hoxe 7 días de loito oficial. Case 1.200.000 inmigrantes solicitaron acollerse á regularización extraordinaria, máis do dobre do previsto polo Goberno. En Galicia presentáronse preto de 39.000 solicitudes. A metade dos expedientes están xa en trámite e iso significa que os solicitantes teñen xa o permiso provisional de traballo e residencia. El 67% de las personas provienen de América Central, América del Sur, América Latina, con carácter general, y destacan, como ustedes ven, pues países por el porcentaje del número de solicitudes presentadas: Colombia, Marruecos, Venezuela y Perú. O Goberno cree que a regularización empeza a notarse xa na economía. De feito, no mes de xuño rexistráronse 128.000 novos afiliados á Seguridade Social. 2/3 deses postos ocuparon os traballadores estranxeiros, especialmente na hostalería e no comercio. Bátese un novo récord de ocupados, máis de 22.400.000 traballadores en toda España. Ya se empiezan a ver los efectos positivos de esta regularización en sectores, por ejemplo, como la construcción o servicios, que eran algunos de los sectores que más demandaban mano de obra, por lo tanto, aportación positiva a nuestra economía y también a nuestras arcas públicas.
O paro caeu en case 30.000 persoas en xuño. É unha baixada menor que a registrada nese mesmo mes de outros anos. O número de desempregados reduciuse no último ano nun 4,7%. O número total de parados baixa dos 2,3 millóns por primeira vez en 18 anos. O paro baixa en Galicia por cuarto mes consecutivo, cae máis de 3.500 persoas no mes de maio. O número total de desempregados queda algo por riba dos 105.000, e case un 1,4% menos que o ano anterior. E ademais creouse emprego o mes pasado, con 11.000 novos afiliados á Seguridade Social. Hai máis de 1.120.000 cotizantes en Galicia. A baixada do paro nótase de forma especial no sector da construción. Cunha caída do paro en todos os sectores, especialmente relevante no sector da construcción, cunha baixada de máis dun 8,5%, e tamén con respecto aos colectivos prioritarios, que no caso das mulleres e dos parados de longa duración está a cifra máis baixa tamén de toda a serie histórica. E para xerar emprego é imprescindible a investigación. Galicia avanza neste campo ca inauguración dun novo centro de fabricación intelixente no Porriño. As instalacións reforzan a capacidade tecnolóxica da industria galega con varias liñas de investigación creadas na fabricación en automoción, electrónica, aeronáutica e enerxía naval. Alfonso Rueda destaca a importancia de reter talento en Galicia. Esa capacidade de crear talento aquí, nas nosas universidades, nos centros de FP. Este centro traballa tamén en dual, e o agradezo moitísimo porque ese é o camiño para manter ese interés e esa ampliación da matrícula en FP, que tamén é moi necesaria. Por lo tanto, se crea talento aquí, somos capaces de retelo e somos capaces de atraelo dende outros sitios. Os termómetros volven subir e obrigan a activar unha alerta vermella por calor. Esta alerta afectalle prácticamente a toda a provincia de Pontevedra. 16 concellos do interior están no nivel máis alto de alerta, o vermello, pero a costa tampouco se libra da alerta. Máis dunha vintena de concellos das Rías Baixas están en nivel laranxa. Nos de nivel vermello, a calor vai ser asfixiante. Carlos Alonso. A Caniz é un dos 16 municipios da provincia de Pontevedra, do interior da provincia onde hoxe está decretado o nivel vermello por calor. Aquí esperan chegar hoxe unha máxima de 30 graus. É certo que noutros concellos de Ourense ou mesmo do Baixo Miño as temperaturas máximas hoxe poden ser superiores, pero pro establecemento dese nivel vermello hai que ter en conta tamén outros factores. Aquí na Cañiza, por sorte, onte mesmo abriron estas piscinas municipais, así que a veciñanza xa se pode refrescar os que poidan, porque tamén hai moita xente que ten que adaptar a vida e o traballo ás altas temperaturas. Pola mañá refresca, pero aquí a calor incluso altera o tempo. A tarde o sol baleiras rúas e obriga a cambiar horarios. Nós somos un dos comercios que abren un pouquiño máis tarde. En vez de abrir ás 5, pois no verán abrimos ás 6:30, depende de como sexa o tempo. Os sabios saben onde está a sombra. Yo vengo a cada paso para aquí, por Cafí. Onde vas? E outras saben que non poderán moverse. Fai moito calor, estáse como un tipo sauna. Bueno, vaise pasando porque non queda outra, hai que pasalo. En horario mediodía tarde non puedes salir. Yo, por ejemplo, tengo un trozo de finca y tengo que salir a partir de las 8 de la tarde, porque antes no puedes. O nivel vermello pide evitar esforzos e buscar o frío. Bueno, hoxe caixas igual traigo 200 caixas, claro, pero claro, traigo unha ruta larga, non só aquí na Cañiz. Aí cantos van? Bueno, aquí xa está media porta vacía, desde as 7 da mañá. Porque a calor é noticia, aínda que algún case non o notase. De aquí dentro no, evidentemente, afuera sí ya... Aunque hoy justo sentí la mañana un pouco máis fresca de lo normal. Xullo comeza como rematou xuño, mes no que se registraron 1.028 mortes atribuibles ás altas temperaturas en toda España. 7 comunidades autónomas están hoxe en alerta por altas temperaturas. Xuño rematou cun balance provisorio de 1.028 mortes atribuibles ás altas temperaturas, un terzo delas durante os 5 días que durou a primeira vaga de calor do ano. É o segundo mes consecutivo que en España se rexistra un máximo mensual de falecementos achacables á calor, segundo o sistema de monitorización da mortalidade diaria.
E o mes de xullo parece ir polo mesmo camiño. Este xoves 7 comunidades autónomas manteñen activada a alerta por temperaturas moi altas. En Extremadura e a metade occidental de Andalucía o nivel é laranxa, xa que os termómetros superarán os 40 graus e en momentos puntuais poderían estar por riba dos 42, no Val do Guadalquivir e no interior de Huelva. Noutras 6 comunidades, a cor da alerta é amarela, risco baixo, por temperaturas máximas de entre 36 e 39 graus. Os equipos de extinción traballan arreo contra as lapas en Zaragoza. Este incendio forestal que ven arrasou xa 2.200 hectáreas. O vento continúa sendo o principal impedimento para poder estabilizalo. O lume golpea con forza Aragón. Un amplo despliegue de medios traballa nos 2 incendios en Aragón que este xoves concentran a maior preocupación. O máis virulento está a ser o de Leciñena, en Zaragoza, onde as lapas arrasaron alrededor de 2.200 hectáreas e onde o vento continúa complicando as labores de extinción. Y en función fundamentalmente de las condiciones del viento, la perspectiva puede ser mucho más favorable o podemos estar otra vez extraordinariamente preocupados. A parte máis complicada nesta zona concéntrase no corazón da Serra de Alcubierre. Ahora mismo lo que estamos haciendo es retirar medios nuestros por riesgo sobre las personas, sobre el operativo, ¿vale? Entonces estamos un poco esperando que mejore la situación para poder atacar. Decenas de medios terrestres e aéreos traballan tamén no incendio declarado na Fueva, en Huesca. O lume obrigou a desalosar a máis de 40 veciños, pero o operativo xa logrou estabilizar gran parte do perímetro do incendio. A situación mantén en alerta a outros puntos do país. En Despeñaperros, en Saén, continúan as tarefas para controlar o incendio que obrigou a evacuar unhas 200 persoas. No de Borox, en Toledo, o lume está controlado tras varios días de intenso traballo dos servizos de emerxencia. Protexer os núcleos de poboación e as vías de comunicación ante o risco de incendios forestais exixe manter limpas e rozadas as denominadas faixas secundarias. Os operarios de SEAGA colaboran cos concellos nestes labores. Neste visor de faixas, os usuarios poden consultar cales son eses perímetros arredor dos núcleos de poboación e das estradas, esas faixas de terreo que os propietarios deben manter limpas de maleza e de especies como eucaliptos, piñeiros ou acacias. 292 concellos asinaron o convenio coa Xunta que permite o apoio de SEAGA nos labores de limpeza. Como norma xeral, os operarios da empresa pública poden encargarse de 10 hectáreas de superficie e 12 kilómetros de vía en cada concello que o solicite. Facer unha faixa de protección de 50 metros hacia o que é o núcleo rural, non? E ter esas franxas o máis limpas posible, non? Para evitar que chegue o lume ás casas, lógicamente. O convenio establece 276 parroquias priorizadas polo alto risco de incendio. Nesas parroquias en especial, os particulares poden solicitar que se haga limpo os terreos que teñan dentro das faixas. Temos unha aplicación que lle chaman Xesbio, entonces o técnico do concello metería o DNI, entón saliría a relación de parcelas que están afectadas. Podería facer o contrato a un precio subvencionado, que serían 420 euros por hectárea. A normativa quere favorecer estas limpezas en concellos pequenos e despoboados, con escaseza de recursos ou cando hai dificultades para localizar os propietarios. O incumprimento da lei leva aparelladas medidas de sanción. As altas temperaturas tamén lle afectan aos Estados Unidos. A vaga de calor histórica obrigou a declarar a emerxencia federal na maioría da rede eléctrica do país. Imos ata Nova York. Argemino Barro. Así, 30 estados dos Estados Unidos están baixo alerta por temperaturas extremas. O Departamento de Enerxía declarou o estado de emerxencia e ordenou ao maior suministrador eléctrico da rexión atlántica que garanta o abastecemento de hospitais e outros servizos esenciais. Para iso limitará a alimentación, por exemplo, dos centros de datos. Está previsto que a demanda eléctrica bata marcas unha fin de semana no que algunhas zonas rexistrarán 46 graus de temperatura. A vaga de calor, ademais, coincidirá coa festividade máis importante do país, a celebración do 250 aniversario de Estados Unidos, o 4 de xullo. España e Portugal inauguraron en Arbo a nova interconexión eléctrica a 400 kW entre Pontevedra e Viana do Castelo. Unha infraestructura que reforma o sistema eléctrico peninsular, aumenta a capacidade de intercambio entre os dous países e contribúe a dar unha maior seguridade aos sistemas eléctricos de España e Portugal. Hablamos de una interconexión que va a aportar mayor seguridad de suministro, mayor competitividad y mayor sostenibilidad.
E volvemos neste punto ao Carballiño, onde segue a conmoción despois de que unha muller de 40 anos e con problemas psiquiátricos confesara que matou a súa propia nai asfixiándoa. Nuria Castro. Si, os feitos aconteceron nesta casa familiar que é o domicilio no que ambas mulleres convivían. Contan os veciños que as discusións entre elas eran constantes, que esta situación se vía vir. A presunta parricida foi detida pola Garda Civil contra as 2 da mañá, momento no que se autoinculpou debido ao seu estado de saúde mental. Foi posteriormente ingresada a unha unidade de psiquiátricos do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense, onde permanece a espera de que a autoridade xudicial decida sobre a súa situación. Na pequena aldea da Granxa no concello do Carballiño aínda non poden crer o sucedido. Son poucos veciños e o tráxico suceso causou unha fonda conmoción. No puedo ni hablar, porque hace 2 días estuve con su madre. As dúas mulleres, nai e filla de 82 e 40 anos de idade, convivían nesta casa onde se produciron os feitos. Segundo as primeiras investigacións, foi supostamente a filla que acabou coa vida da nai asfixiándoa. A muller, que padece trastornos psiquiátricos, foi detida polos axentes da Garda Civil ante os que acabou confesando o crime. Había moitas trifuncas continuamente, entonces ao final tamén temes un desenlace malo, pero chegar aí eso, pois nadie. Eu de feito, ainda falara, ayer non, antes de ayer, o martes, ainda falei coas dúas, e a cousa estaba normal, non presentías que pasara algo así. Durante toda a mañá os axentes da Policía Xudicial inspeccionaron o lugar en busca de probas que poidan axudar a esclarecer este tráxico suceso. A suposta agresora está ingresada no Complexo Hospitalario de Ourense debido ao estado en que se atopaba. O cadáver da proxenitora foi trasladado ao mesmo centro sanitario para practicarlle autopsia. Falamos agora dun novo atropelo mortal na estrada. Este camión que ven atropelou unha muller de 84 anos. Todo indica que a vítima non cruzaba polo paso de peóns. O marido da vítima, de 91 anos, tiveron que trasladalo ao centro de saúde. Alejandro, moi afectado pola situación. Sí, un atropelo mortal que acontecía contra as 11 da mañá nesta céntrica Avenida Benito Vigo, máis ou menos a altura do xulgado. A víctima mortal, como ti ben indicabas, Carlos, trátase dunha muller de 84 anos, veciña desta localidade da Estrada. Foi atropelada por un camión de reparto que baixaba por esta rúa, quedou atrapada e non se lle puido salvar a vida. Ata aquí desplazáronse un amplo operativo conformado polos bombeiros do Deza, que recuperaron ese corpo, tamén o 061 a Policía Local e os servizos de emerxencia deste concello da Estrada. Agora estase a investigar que foi o que poido acontecer, pero todo parece indicar que esa muller non cruzaba polo paso de peóns, malia haber dous a moi pouca distancia. Os servizos sanitarios non puideron facer nada pola vida dunha muller de 84 anos que morreu atropelada por un camión de reparto no concello da Estrada. A vítima, veciña da zona, faleceu in situ. A máis das ambulancias, acudiron os efectivos de emerxencias da Estrada, bombeiros do Deza e a Policía Local. Houve moita aglomeración de coches, ou sea, parados, camións, coches. Extrañoume porque non se movían nin do lado nin do outro. E logo despois comentáronme de que había fallecido unha señoriña. Todo ocorreu preto das 11 da mañá no casco urbano do municipio, nun cruce céntrico con gran intensidade de tráfico. Hai que ter moito cuidado, aínda que este a luz verde pa peatón. Segundo informa o 112, a vítima quedou atrapada baixo o vehículo cando cruzaba a rúa acompañada do seu marido. O home non foi alcanzado polo camión, pero tivo que ser trasladado ao centro de saúde por verse moi afectado polo sucedido. Vendo o seu aspecto avellentado e frágil no xuizo celebrado contra el a finais do ano pasado, ninguén diría que este home é coñecido como o Rambo galego. Pero Alfredo Sánchez Chacón é un exlexionario adestrado para sobrevivir en situacións extremas que durante anos supuxo un auténtico pesadelo para as forzas de seguridade. Ben Chacón cumpriu íntegramente unha condena de 17 anos de cárcere polo asasinato dun mozo en Cuntis no verán de 1996 e entre medias estivo fugado da xustiza varios anos. O Rambo galego foi detido por última vez en febreiro de 2022 nos montes de Valdoviño. Escapara un ano antes da prisión de Monterroso e durante meses atemorizou os veciños das comarcas do Eume e Ferrolterra. Asaltaba de noite os seus domicilios en busca de comida e non dubidaba en usar a forza. A traxectoria delictiva de Alfredo Sánchez Chacón comezou a finais dos anos 80, xusto despois de deixar o exército.
Sempre se refuxiou en bosques e fragas tras asaltar vivendas. O seu pasado militar permitiulle sobrevivir durante anos nun entorno hostil, e de aí o seu alcume de Rambo. En agosto de 1996 matou a tiros un mozo tras unha discusión nas festas patronais de Cuntis. Foi condenado a 17 anos de cadea, pero non os cumpriu ata agora porque entre medias protagonizou varias fugas de película e pasou longas temporadas levando unha vida salvaxe. Polos últimos roubos en Valdoviño foi condenado a 7 anos máis, pero o recurso presentado polo seu abogado aínda non se resolveu. Aos seus 70 anos, Rambo di que só quere vivir tranquilo e, como orixinal, cabe supoñer que día a día. En Málaga, o autor confeso do crime da súa parella pasará mañá a disposición xudicial. O cadáver da vítima foi rescatado dun pozo. Levaba ela desaparecida desde abril. Chamábase Cristina, era malagueña, tiña 35 anos, unha filla e levaba desaparecida desde abril. O seu cadáver non foi atopado ata que a súa parella confesou o asasinato. Daquela, tras meses de pescudas, a Garda Civil puido finalmente sacar o corpo da muller do pozo dunha parcela rural de Rincón de la Vitoria onde o guindaran. A vítima presentaba sinais de acoitelamento e afogamento. O que era a súa parella de 49 anos foi detido canda outras dúas persoas, un home e unha muller, que supostamente encubriron o crime e axudaron a ocultar o cadáver. Agora investígase se ademais diso participaron dalgunha outra forma no asasinato. Esta é Punta Faxilda, a nova patrulleira do Servizo de Gardacostas de Galicia que xa navega pola ría de Arousa, unha embarcación de última xeración para salvar vidas e loitar contra o furtivismo. Grazas ás novas tecnoloxías pode ir a gran velocidade sen perder a estabilidade. A finais de ano estrearase outra como esta, ca que serán 7 as patrulleiras renovadas dende o 2018. Na botadura hoxe en Vilanova de Arousa, Alfonso Rueda destacou o labor que fai o Servizo de Gardacostas para a protección ambiental e económica da costa galega. Punta Faxilda terá a súa base en Porto Novo e operará entre as rías de Vigo e Arousa. É unha das 23 embarcacións, 9 delas patrulleiras, coas que conta Gardacostas de Galicia, ademais de 2 helicópteros, vehículos e 140 efectivos para dar servizo aos 365 días do ano. Dende que funciona o Servizo de Gardacostas, 30 anos, salvaron a máis de 1.800 persoas. O salvamento foi a súa función inicial, pero agora traballan sobre todo na loita contra a contaminación e o furtivismo. Só o ano pasado fixeron case 10.000 inspeccións, comisaron 36.000 aparellos e incautáronse de 28.000 kilos de especies mariñas. Alfonso Rueda destaca o seu papel na protección da economía da costa. O litoral máis extenso de España, o litoral no que hai máis vida, no que hai máis vida económica, o que temos que preservar máis dende o lado da terra e dende o lado do mar. E para iso, este servizo de gardacostas é fundamental e para iso hai que seguir recoñecendo o seu labor, modernizando. Nese plan de modernización inclúese unha patrulleira igual a esta que se incorporará a finais de ano. Onte regresaron as lonxas e hoxe pudemos velo xa nos mercados. Falámoslles do polvo, a nécora, o camarón e o lumbrigante que estaban en veda. Con todo, hoxe non había moita cantidade, haberá que agardar a mañá para ver as bancadas algo máis cheas. Había ganas, claro que sí. O polvo hai que comelo sí ou sí. Despois de 2 meses de paro biolóxico, había ganas de polvo. Se nota porque han venido preguntando de toda la mañana por el pulpo. Entonces 15 kilos, sobre 15 kilos, 20 kilos, pero non durou nin unha hora. Estes que onte estaban chegando a Porto son os que puidemos ver hoxe nas bancadas das peixerías. As capturas o primeiro día foron escasas. Porque empezamos o día 1, pero estamos a día 2. Mañán pode haber un poquinho máis, e cada vez que vamos tirando máis cantidade de coller. Porque non poden poñer as nasas do mar hoxe e que xa quitar pulpo, hai que dar tempo. E o polvo non chegou só, cando el volveron os lumbrigantes, as nécoras e os camaróns, aínda que tampouco houbo moita cantidade. Ando buscando nécora, pero non hai, fixo moito nordés onte, e que non entraron apenas 3 kilos na lonxa de Rianxo, entón que non hai unha sola nécora hoxe.
hai que esperar a mañán, a ver. Os prezos, en xeral, similares aos que tiñan antes de empezar a veda. De media, 18, 19 euros o polvo, 24 a nécora e sobre 50 o lumbrigante. Para o camarón, haberá que agardar a fin de semana. Van xa 5 anos da aprobación da Lei Ángeles Alvariño, unha norma que busca fomentar a igualdade das mulleres no ámbito da investigación. Desde o BNG, que impulsou a lei, falan de avances neste tempo, pero sinalan tamén tarefas pendentes. Por exemplo, a dotación de protocolos e medidas de cooperación interinstitucional para a detección precoz de casos de violencia machista e tamén sigue pendente a formación en perspectiva de xénero de todo o personal que actúa no ámbito da investigación. A Unidade de Apoio á Atención Primaria realizou en 2 meses 38.000 consultas e emitiu 800 informes de dependencia. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, destacou esta mañá o traballo deste corpo de apoio aos médicos de cabeceira. Galicia reforza o seguimento do mosquito tigre tras detectar a súa presenza na Coruña. Un veciño atopouno no interior da súa casa. Este insecto pode transmitir enfermidades, pero, segundo a Consellería de Sanidade, isto non está sucedendo en Galicia. Contactamos coa persoa e fomos a ver que realmente era mosquito tigre. Tiña o espécimen congelado, co cal foi moi fácil. Sí que facemos un chamamento aos diferentes concellos a que colaboren coa rede. É moi sinxelo, simplemente ter unha trampa que ya facilitamos nós. Hoxe é un dos días grandes no Resurrection Fest. Os británicos Iron Maiden volven a Viveiro 10 anos despois e ademais cunha xira na que celebran os 50 anos da banda. No concerto van repasar todos os grandes temas da súa historia. Iso sí, as entradas xa están esgotadas. Na xira de Runs for Your Lives, os Iron Maiden volven ao Resurrection. É un dos grandes reclamos deste ano no que os británicos celebran medio século facendo música. Unha das bandas máis importantes da historia do heavy metal que repite neste festival no que ademais van soar os grandes temas dos seus últimos 9 discos. Vuelven y es una delicia que una de las bandas más grandes de la historia del rock and roll actúe en un pueblo de 16.000 habitantes, pues es algo por lo menos noticiable. As entradas esgotadas, as colas para ver os Iron Maiden de cerca xa comezaron onte. Nunha xornada que foi todo un éxito de público e na que cada quen se amañou coas mellores galas, toda unha pasarela de looks, porque o rock extremo tamén ten os seus códigos. Mi riñonera de van, de cuadrito, siempre cuadrito, nunca en cuadritos. Temática de conciertos, es decir, yo voy a un concierto, me pillo, por ejemplo, el de Halloween, me lo pillé en el concierto de Halloween. Sí, bueno, el pelo de ella es la artista, que es la que me ha hecho el peinado y me flipa, la verdad. Mañá e pasado o Resu continúa con máis de 40 concertos con grandes nomes tamén como Lipstick Tick, unha das bandas que máis venden no mundo, ou o reverendo Marilyn Manson, e pode ser toda unha experiencia. Ollo coa boda que se acaba de celebrar nunha pequena vila no sur de México. Como en todas as bodas, a protagonista é a noiva, pero nesta se cadra aínda máis. Ella viene a desearle bienestar a la comunidad, para que llueva, para que tenga producto, para todo, a los encantos. Por eso viene. A las 2 de la tarde se va a casar con el presidente municipal de este pueblo. Ela é esta, un caimán femia, é a noiva da boda, sí. E hai máis, chámase Ana Cintia Ramírez Ahumada. A tradición do que o alcalde desta pequena vila do estado do Oaxaca, no sur de México, case cun caimán ten centos de anos. Ten que ver con dous clán rivais que selaran a paz cunha boda e o clán rival representa no hoxe co reptil. Vaya, que podería ser unha víbora, pero daba peor noiva. Blanca y radiante va la novia. A pregunta que todos nos facemos é como conseguen que ela estea tan serena en medio da excitación xeral. A ceremonia, aínda que entre distintas especies, remata como a todas. ¡Eso, Presi! ¡Bravo! ¡Que viva San Pedro Guamelula! ¡Viva! O ano que ven, outra noiva caimán e quen sabe se o mesmo alcalde. Se segue no posto, terá que separarse antes de Ana Cintia ou vale a poligamia. Investigaremos.
Sumamos nova xornada anticiclónica na nosa comunidade e comezamos hoxe unha seira de días cunha temperatura que tende a alza. Episodio de calor, polo tanto, que enfronta Galicia con temperaturas máximas que hoxe xa na bacía do Miño de Pontevedra poderían pasar dos 34 graus. Atención ao vento do nordés porque lonxe da Cougar aínda terá pois bastante folgos como para deixar aviso na costa noroeste e oeste da Coruña. Nuns minutiños afondamos máis na previsión para os próximos días. Agora imos cunha proposta insólita de matrimonio a nada menos que 443 metros de altura. Desde a mesma cima do Empire State Building de Nova York, ese medo baleiro. O home finca o xeonllo, pídelle que case con el, bícanse e logo detéñenos. Nada, fin da historia de amor. Con esta historia de amor tan peculiar terminamos. Agora chegan xa os deportes. Ata logo, Viño.